Veña. Boas tardes, meu amigo. Xogamos ao baloncesto. Eu ao fútbol non che xogo se non só protesto. Pero que deporte ese, de darlle o balón coas mans, ven xogar comigo a fútbol tras do balón parece descans. Arredemo como protestas. Non che servirá de nada. Prefiro xogar cas mans, teño a perna lesionada. Que vas a estar ti lesionado, aixa por riba da perna, se xogamos coas mans eu mellor marcho para a taberna. Vos non tedes nin idea, mellor xogado ao voleibol, hai unha rede no medio por se perdedes o control. Que imos perdernos o control, porque non xogamos algo de mesa, a min gustame o xadrez, así o pandullo non me pesa. Ai, se o bandullo che pesa, sube a miña bicicleta, verás paisaxes moi bonitas e convertirás-te nunha atleta.